todas e a todos. Benvidos a este acto de presentación do libro Golpistas e Verdugos de 1936, Historia dun pasado incómodo, elaborado polos profesores Lourenzo Fernández Prieto e Antonio Míguez Macho, xunto con Aldara Cidrás, do Grupo Istagra da Universidade de Santiago. O Ateneo de Santiago síntese honrado en acoller a presentación dun libro que trata de afondar no coñecemento da realidade histórica de un período tráxico do país que sigue provocando unha incomodidade, entre comillas, por parte daqueles que viñeron facendo unha interpretación sesgada parcial do ocurrido. A Xunta Directiva do Ateneo de Santiago quere agradecer aos autores do libro polo esforzo realizado e animalos a continuar no estudio obxectivo da nosa historia recente que tanto condicionou o devenir do noso país. Sin máis, como hai moitos intervintes na mesa e no acto de presentación, vou a nomear as persoas que van a intervir e cederlles o uso da palabra. Ramón Villares, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, expresidente do Consello da Cultura Galega. Álvaro García Ortiz, fiscal, expresidente da Unión Progresista de Fiscales. Aldara Cidrás, unha das autoras do libro, pertenecente ao Grupo Istagra da Universidade de Santiago. Antonio Míguez Macho, autor tamén do libro, profesor de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago. E Lourenzo Fernández Prieto, autor e catedrático de Historia Contemporánea da UES. Tamén intervirá, de seguido, Francisco Castro, director xeral de Galaxia, que é a editorial que publica o libro. Sin máis, cedo a palabra a Francisco Castro. Moi ben, moitas grazas en primeiro lugar ao Ateneo Santiago por acollernos unha vez máis para a presentación dun libro da nosa editorial. O meu agradecemento tamén ao Grupo Istagra, especialmente a Lourenzo Fernández Prieto e Antonio Míguez Macho, que coordinaron, son os editores deste libro que hoxe presentamos. En efecto, somos moitas e moitos aquí, polo tanto, voulle pedir a Aldara e a eles que se sean necesariamente breves, porque somos realmente moitas persoas aquí a intervir. En nome da editorial, o que temos que dicir é só atópico, pero non o é, nunca o é. É o noso agradecemento porque os editores do libro pensaran en nós para facer este libro Golpistas e Verdugos de 1936. Creo que é case máis interesante ou importante o subtítulo do libro, Historia dun pasado, case poderíamos parar aí e volvelo a ler, Historia dun pasado incómodo. Tan incómodo é que vemos agromar nos últimos tempos formacións políticas que insisten moito en que non hai que revisar que son historias e batalliñas dos avós ou dos bisavós e das bisaboas e que hai que deixar esa parte da nosa historia soterrada, nunca mellor dito, non? Creo que este libro ten un valor enorme, dicía yo agora a unha amiga escritora que me acompañou hasta aquí, o orgullo que sentimos na Editorial Galaxia por poder darlle á sociedade esta clase de libros, porque a verdade nunca é incómoda. A historia é algo obxectivo, ou pretendemos que sexe algo obxectivo, e por dolorosa que poida ser, ou por molesta que pode ser, nunca pode ser incómodo. O que é incómodo é soterrar os mortos, o que é incómodo é soterrar a verdade. Nese sentido, creo que os libros como este están chamados a arroxar un pouco de luz e iluminados nos sentimos, polo tanto, lendo as páxinas destes libros. Parabéns aos editores e a todos os que participades e o noso agradecemento como editorial por darnos este texto do que acabamos de meter, por certo, a semana pasada, a segunda edición xa no prelo, o cal tamén significa algo. E como somos moitas e moitos aquí a falar, sen máis, paso xa a palabra a Ramón Villares Paz, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela, e como xa se dixo aquí, pois ata aí moi pouquiño máximo responsable e presidente do Consello da Cultura Galega. Moi ben, gracias. Pois primeiro teño que revalidar estas palabras do director de Galaxia, porque evidentemente non sei se é un risco editorial, pero sí é unha oportunidade que un editorial de prestixio de solera como ela
integre no seu catálogo libros como este, Golpistas e verdugos do 36, Historia dun pasado incómodo. Porque isto significa que se lle dá un estatus de regularidade e de normalidade a un debate que non acabou, nin sei se acabará nunca, pero que é un debate que leva anos xa producíndose na historiografía europea de forma moi intensa e que, felizmente, nesta liña de investigación aberta por Istagra, nomeadamente polo seu actual director Lourenço Fernández Prieto, está a producir resultados moi notables, tanto desde o punto de vista cuantitativo de recuperación como desde o punto de vista tamén analítico e interpretativo. O libro é un libro colectivo, como propio das pautas de investigación que agora predominan na Universidade Occidental, e non occidental. Por tanto, está composto por textos moi diversos. Eu vou facer unha mínima descripción e despois unhas reflexións xerais sobre o conxunto do libro. Primeiro, de que decir que é un libro que ten moito de traballo en proceso de investigación, o work in progress, non? É dicir, que hai máis de 3/4 partes do libro están constituídas por autores e autoras, aquí presentes algunhas ou aquí en primeira fila, que casi están facendo os seus primeiros pasos de investigador, uns outros non tanto, e que xa teñen unha relevancia e unha solidez naquilo que investigaron, desde a máis nova do grupo, creo que Aldara, hasta a persona con máis anos, que eres ti. Pero ti non contas, porque ti eres un caporal, non? Entón, quero decir, porque tú xa tes varios libros sobre esta materia, pero Aldara ou Xavier, pois creo que libros sobre eso ainda non teñen, non? Pero terán, espero. Por tanto, é un libro que une experiencia, tamén un traballo en grupo, cual é moi importante, e esa capacidade para incorporar a xente nova a un proxecto de investigación. O tema é bastante, bueno, diría, moi difícil ou non tanto, non? É evidente que o tema de golpistas, podíamos chamar tamén verdugos ou perpetradores e víctimas, que non están no título, pero tamén aparece moito no propio texto, digamos que son tópicos da investigación que desde os anos 80, 90 están moi en boga na historiografía non só española, sino sobre todo europea, empezando especialmente na Alemanha, en Francia, en fin, no mundo anglosajón, e que felizmente se incorpora entre nós. Ten moitos perfiles distintos e non sempre fáciles de combinar este tipo de aproximación ou de investigación. Ten un perfil que é propiamente historiográfico, é dicir, utilizar fontes, manexar hipóteses, dar resultados, restaurar ou recuperar, sexa máis ou menos incómodo, feitos do pasado que están non debidamente coñecidos ou non debidamente acreditados. Eso ten unha parte propia de toda a investigación histórica, pero tamén ten unha componente política, porque este libro confina moito coa idea da memoria, e a memoria non é inxenua, nin é neutra, por tanto a memoria ten que ver coa posición que na sociedade actual se ten respecto do pasado, e coa necesidade de recuperar, debatir, reconstruir ou negar, que hai de todo, ese pasado. Isto ten non só un componente historiográfico, sino un componente político. E logo hai tamén algo que podríamos chamar de natureza moral. Incluso no texto hai bastantes frases, afirmacións, que eu personalmente podaría un pouquiño, pero que entendo que se poñan dentro do propio texto, que teñen que ver con posicións máis ben de condena moral de unha parte dese pasado, o cual é inevitable probablemente, pero logo ao final diré algunhas cousas sobre como nos pode servir a memoria para construir mellor a nosa propia sociedade democrática actual, ou se contribui a eso. Antes, decir que
Este libro, claro, é o resultado de moitos anos de investigación deles e de outras persoas. Propiamente do Grupo Istagra, a través do proxecto que se chama Nomes, Voces de Víctimas, non? En lugares, pero lugares xa importa a mí, pero a maioría do vulgo non lle importa. Quer dizer que ese proxecto, que empezou no 2006, creo, aproximadamente, pois sirveu como unha especie de inventario do que fora os efectos do que daquela se chamaba represión ou da guerra civil en Galicia, que está prácticamente concluído. Con eso hai tamén un fondo moi importante de historia oral que é posible utilizar para isto, unha historia oral que empezou hai moitos anos. Aquí está Mark Wouters, que participou dunha forma bastante decisiva con Isaura Varela e outra xente naquel lanzamento do proxecto de historia oral, que hoxe está tamén noutra fase da súa andaina, pero que forma parte deste background co que se construye este libro. Hai tamén moitas investigacións, especialmente creo que hai que recordar aquelas que se fixeron xa nos anos 90, en fin, ou principios dos principios dos anos 2000, Suárez ou Souto, en fin, ou Xulio Prada, que creo que fixe unha tese moi sólida sobre esta materia. E, finalmente, neste libro tamén se incorpora algo que é moi frecuente neste tipo de investigacións, que son as causas militares. E as causas militares son o elemento esencial para poder distinguir quen é o acusador, quen son os delatores, quen son os que representan, digamos, a nova legalidade, que é unha legalidade contraposta á legalidade anterior. No texto sobre o almirante Azarola está ben expresado aí, ben analizado. Non digo moito máis del, porque temos aquí un experto xurista e, por tanto, pode ser el quen o debulle moito mellor, pero que as causas militares son moi importantes para esta investigación. E hai que decir, isto é un pouco inciso, non? Pero que a seguridade con que os líderes que deron o golpe militar ou fixeron o alzamento e que logo continuaron, ou que fixeron labores de represión, de exterminio incluso en moitos outros lugares de Europa, estaban seguros do que facían hasta tal punto que deixaron constancia de todo aquilo que facían. Están os xuicios, están as sentencias, están as persoas cos seus nomes e apelidos. Dice que é un asunto que aquí non está, que isto non está moi ben estudiado, pero que a mí me causa bastante perplexidade, non? Esta, digamos, seguridade moral daqueles que están a facer, a executar estas sentencias de morte, incluso fusilados ou paseados ou exterminados ou que sexa, con a conciencia de que están facendo algo que a historia non nos xulgará, sino que os absolverá, probablemente. Lendo este libro, coincideume que lía de forma paralela outro libro que non ten moito que ver con isto, pero algo que sí, sobre todo con aquilo que investiga o Antonio Míguez, que é o libro de Philip Sanders sobre a cuestión dos crímenes contra a humanidade, o xenocidio, e a vinculación dos seus grandes autores destas grandes teses xurídicas internacionais, hoxe distintas de como se fixeron no seu día, que foron Lauprecht e Lenki. Estes dous, ademais, naceron na mesma cidade, que é Lemberg, cual non me deixa de sorprender, canto máis avanzo nas miñas creencias galicianas, máis me reconforto coa vitalidade, coa fecundidade daquela rexión, especialmente desta cidade. Pero, bueno, este Philip Sanders, que o autor, resulta ser neto dun dos que dunha figura que estaba ali, que nacera naquela cidade, que vivira naquela cidade. O inicio desta historia, que moitos dos presentes quizás xa coñecen, que o leron, está na recuperación da identidade do seu propio avó, León Buchholz. En un momento determinado, que é onde quería ir eu, este León Buchholz, que conoceu este Sanders, confesa Sanders constantemente que nunca lle falou nada do que ali pasara. Incluso, nun momento determinado, despois de lle entregaren un libro no que estaba unha lista
dos xudeus transportados ao campo de exterminio de Treblinka en 1942, onde estuvo parte da súa familia, deste León Buchel. Dice o autor, o seu neto, se sabe que lo leyó a solas en su cuarto y que mi abuela, dice, mi madre, no, mejor dicho, le oyó llorar. Pero tampoco habló nunca de Treblinka, al menos en mi presencia. Pois a forza do esquecemento é extraordinaria tamén, non? Entón, o valor destes libros é que son capaces de poñer en primeiro plano aquilo que por trauma, por medo, por represión, non era xeracións enteiras non foron capaces de poñer. E isto non sucedeu aquí, en Galicia, non é unha cousa illada, sucedeu en outras partes. Realmente sucedeu no sentido que hasta que se empeza a reconstruir todo o proceso do Holocausto e o asumen incluso despois do caso Eichmann, especialmente nos Estados Unidos, despois de algunhas grandes series televisivas sobre o Holocausto, comeza a ser a fonte na que se desenvolve unha canteira extraordinaria de estudios sobre a memoria e sobre o que isto supuxo. No fondo, en fin, cúmplese a lei dos avós a netos, non? Así como os avós a netos na parte económica significa que os avós, o avó medra hasta facerse rico, o fillo é o titular dun imperio e o neto gasta e despilfarra tudo. Tamén no asunto da memoria pasa un pouco así, non? Os que sufren non falan, os fillos ocultan e os netos descubren. E descubren, a veces con sorpresa, outras veces con alegría, esta novela Este Oeste de Philip Sanders contoi, a pesar de que son 500 ou 600 páxinas, bastante ben. De modo que esta obra, ainda que non se plantexe entrar neste debate, porque é unha obra bastante de reconstrucción de procesos locais, que é o que sucede en Pontevedra, que é o que sucede en Ribadeo, que é o que sucede en Betanzos, en distintas vilas de Galicia, en Santiago de Compostela, ten moito de microhistoria, ou de historia local. Entón non se pode exixir desta novela que se faiga unha reflexión explícita sobre estas materias que estou tratando, pero creo que lendo de conxunto todo o texto, espigando as ideas centrais deles, creo que se pode chegar a isto. En que resultados dá? Bueno, xa dixen que isto é unha obra que está en progreso, está en trance, sei que vai se perfeccionar, moitos dos aquí presentes, pois, algúns dos outros autores acabarán facendo unha tese de doutoramento, será máis longa, máis curta, pero creo que vai ainda matizar moito o que aquí se dice, vai entrar neste debate que creo que é moi importante, sobre a memoria, sobre o seu uso, a súa capacidade entre instrumental, moral e política, pero, por enquanto, de momento está aquí xa ben refletido. Logo, xa sabíamos polos resultados das teses anteriores e tamén do proxecto de Nomes e Voces que en Galicia non hai frente bélico, pero hai unha represión extraordinaria. A min isto aquí dáse por suposto, e xa se afirma de entrada, pero a mí me preocupa tamén saber por qué. Porque eu son da opinión de que a función do historiador, a parte de reconstruir, etc., é a de explicar como foi posible. Como foi posible que isto acontecese. Non describir o que aconteceu e facer unha aseveración máis ou menos moral sobre eso, que a maior parte dos aquí presentes coincidiríamos nesa propia aseveración moral. Entón, como foi posible é porque, entre outras cousas, que non é o xeito deste libro, pero hai que telo en conta, a represión ten que ver, ou está en relación, non sei se directa, pero máis ou menos aproximada, coas mudanzas e coa socialización política que se fixera na época da República. E, de feito, hai lugares onde houve máis represión, outros menos, e, en parte, ten que ver ou ben con movilizacións agrarias, movilizacións republicanas, con núcleos anarquistas, núcleos socialistas, con toma de conciencia por cento de núcleos de emigrados, en fin, que hai moitos factores que influyen nesto. Pero esta dureza con que unha parte da poboación galega é tratada
desde o punto de vista xa non só de persecución e de morte, senón tamén de control ideolóxico, pois non deixa de sorprender. E creo que habría que vincular un pouco máis isto que pasou na época da República e o que pasa aquí. Hai tendencias moi diversas, en fin, uns que dicen, non, é que a República é unha cousa e a guerra é outra. Recordo agora unha observación de Masao, nun dos seus múltiples escritos, que dicía, fai falta, xa antes de morrer, claro, morreu no ano 71, me parece, facía falta un librillo que separase claramente o que é República do que é guerra. Pero non estou moi seguro que Masao teña razón. Tamén a guerra, e especialmente a represión, debe ter algo que ver co que pasou na República. Naturalmente non vamos a exigir a este traballo, pero algo de eso podíamos, polo menos, aceptar como hipótese. É evidente que, alén diso, desta relación co que sucedeu na República, a represión ten, nesto insisten moitos os autores ou coautores que aquí están, tivo unha función exemplarizante. Claro, que hai que, como dominar unha sociedade hipotéticamente adversa ou en grandes sectores adversa, ten que facerse non só mediante a morte, sino mediante a represión e mediante as prácticas exemplares que indiquen, o sea, que permitan construir unha nova sociedade. Pero tamén hai os que apoian, que aquí non son, solo son de vez en cando mencionados, os que están nas zonas grises, hai unha palabra que se integra, que é así como de orixe de matriz Primo Levi, que se emprega, non citando isto, pero en fin, isto poño eu pola miña conta, nunha páxina perdida deste libro, que son os salvados integrados, pode ser? Os que dan a volta, cambian de chaqueta, aceptan a situación, incluso sendo mellor antes socialistas, hai algúns testimonios orais que dicen, este era do Partido Socialista, este era dos republicanos, e que logo incluso forma parte de algunhas brigadas de represión. De modo que hai moitos matices aquí, moitos comportamentos duais, moitas zonas grises, pero tamén hai moitos comportamentos que teñen un fundamento ideolóxico e social e que teñen como fin construir unha nova España. Unha España que é diferente, que loita contra a anti-España, é dicir, que o que había na República era anti-España, non España, eran vermellos, non sempre republicanos, casi sempre vermellos, e estos que están aquí de golpistas e verdugos son nacionales, que ainda non está feita de verdade esta diferencia léxica na denominación, até hoxe, do que son os bandos na Guerra Civil. Porque todo o mundo, queira ou non queira, fala dos bandos nacional. Implícitamente, sin querer. Claro, que dixera Franco, que dixeran os militares, esa famosa anécdota de Franco, que estaban intentando recordar o seu primo, Salgado Araújo, Pacón, estaba intentando recordar, creo que quen era un primo deles que estaba en África, non sei que morrera e tal. Non te acuerdas, non, pero era este fornito de tal, que era Romerales Franco, Romerales Bamonde, ou unha cousa así. Sí, aquel que fusilaron os nacionales, dixo Franco, aquel que fusilaron os nacionales. Bueno, en fin, que aquí hai moito que, en fin, que ordenar e que pulir. De modo que benvido sexa este libro, e benvido sobre todo esta vontade de entenderse co problema da memoria. E agora quería acabar con isto, porque cada memoria é moi traicioneira, non? E ademais é algo que aquí está, non está, pero que, bueno, hai moitos tipos de memoria, como é sabido, non? Hai unha memoria que é individual e que a que dura, digamos, a vida da persona que é capaz de recordar, eso que os Jan Alaida Asman chamaron a memoria comunicativa, e logo hai a memoria que máis ben da tradición de Holbers, a memoria social, memoria cultural, memoria que se pode chamar incluso colectiva, non? O sea, que estamos aquí xa no límite en que non podemos ter memoria comunicativa e tenemos que contender coa memoria
cultural, a memoria, o imaginario colectivo, non? E aí isto, en fin, vai obligar a afiar moi fino neste punto, non? Pero o que quería decir é que desde os anos 70, 80 para aquí, especialmente nos 90, os estudos e a apelación á memoria é como unha especie de mantra das sociedades occidentais europeas. E non europeas, tamén aparece no caso oriental, pois, tamén se recupera o que fixeron os xaponeses na China, ou o que pasou en Camboya. É dicir, que todo este problema dos comportamentos represivos, victimarios, ou de perpetradores e víctimas, é bastante máis universal do que pode parecer, non? Entón, estamos tendendo sempre a facer unha memoria negativa. Felizmente vi neste libro que hai un punto que chama a atención sobre a memoria positiva. É dicir, como reconstruir de forma positiva e socialmente admitida o que estuvo negado. Por exemplo, a través de monumentos, a través de festas, a través de recoñecementos, a través de flores. Además, é un capítulo... Como se chama? A último. O de Iria. Autora, non? Que é un capítulo que ten moito máis unha vontade de estilo poético, non? A veces incluso sorprendentemente poético. Fala de rosas, de pétalos blancos, todas esas cousas. Pero que me parece especialmente oportuno a que o vincula a transición e a recuperación en fin, todo o proceso de memoria, de asociacións pola memoria histórica, fosas, descobertas de comportamentos ocultados. Nese sentido me parece bastante positivo. E un dos autores que a nivel internacional máis traballou sobre a memoria, especialmente nun país difícil para traballar neso, que é Francia, que se dedicou, como sabedes, pois co seu primeiro libro feito sobre o síndrome de Vichy, que puxo claro, blanco sobre negro, o comportamento dos franceses durante a colaboración cos nazis e as consecuencias que isto tivo. Estou referindo a Henri Rousseau. Este autor, que creo que en fin, fai reflexións moi oportunas sobre a memoria, nun momento determinado dice, temos que ter cuidado coa memoria. Por qué? Porque por moito que nos ocupemos dela, por exemplo, por moito que saibamos máis do exterminio dos xudeus, da Shoah, non evitamos o antisemitismo, senón que incluso pode vir con máis forza. Entón, hai un punto difícil de equilibrio que creo que non se pode, eu non estou achacando aos autores do libro, ni moito menos que non o teñan, que o teñen, senón que socialmente tamén é preciso reflexionar sobre eso, sobre si recordar non ten tamén unha parte de olvidar. Si como recordar é preciso facelo cos demais, porque o recordo individual non ten recorrido, digamos, acaba en si mesmo, se é cos demais, se é partillado, ten eficacia social, eficacia política, eficacia ideolóxica. Tamén coa memoria creo que hai que ter algún tipo de control. Por tanto, o grupo redactor só lle faría algunha chamada de atención sobre isto, non que cambien de tema, ni moito menos, sino que profundicen máis neste asunto dos efectos de recordar, non? Que non sempre son positivos e que hai que ter unha memoria negativa e unha memoria positiva. E con isto xa creo que me pasei de tempo. Gracias. Moi ben, pois ten agora a palabra Álvaro García Ortiz, membro do Consello Fiscal e expresidente da UPF. Bueno, buenas noches a todos. Realmente yo no sé muy bien qué hago aquí. Honestamente es un honor, es un placer estar aquí y es un privilegio. Es un doble privilegio porque mi acercamiento al texto es un acercamiento completamente ingenuo, absolutamente ingenuo. Nada que ver con la profesión, nada que ver con la capacidad analítica que tienen los historiadores, sino yo soy un espectador más al que se le ha concedido el extraño privilegio de, en lugar de comentar el libro en una tertulia o con unos amigos, subirlo a un estrado y poder comentarlos. Por eso le agradezco infinitamente a Lorenzo, que supongo que me ha traído aquí porque soy amigo suyo, que me dé esta oportunidad.
Supongo que el que sea fiscal también ha influido algo, es decir, el libro, como ya ha explicado Ramón Villares, tiene una parte muy pegada a los procesos militares que se produjeron o que después del golpe, bueno, como ustedes saben, se instaura lo que podemos llamar la jurisdicción militar, es decir, deja de haber una jurisdicción civil y es la jurisdicción militar la que juzga todos los hechos de guerra a partir del momento en que se declara el golpe de Estado. Y ese atractivo que puede tener el proceso quizás sea lo que ha provocado que esté yo aquí, pero lejos de incomodarme es algo que realmente es estimulante, ¿no?, poder comentar las cosas de esta manera. Esta ingenuidad también hace que uno vea la historia o vea los estudios históricos y a lo mejor un libro que, por ser tan científico, entre comillas, no hubiera leído nunca, te provoca una serie de reflexiones y unas sorpresas que son siempre agradables. Nunca pensando, y así genera un poquito de polémica, en que la misión del historiador sea pensar qué vocación o qué futuro o qué consecuencias tiene su trabajo, sino simplemente es ponerle a la sociedad con el mayor rigor de los posibles qué es lo que pudo pasar y dar su opinión sobre lo que pasó. Sobre esto, luego quizá haga alguna matización sobre el tema de las fuentes, que me parece interesantísimo. Interesantísimo que los procesos penales, los procesos militares penales sean una fuente fundamental para el estudio de lo que ocurre en un determinado aspecto. Bueno, como digo, mi aproximación es absolutamente ingenua y estoy fascinado con el libro. El libro me parece una especie de retrato brutal de lo que pudo acontecer en aquellos días. Un retrato brutal porque es cierto que da estadísticas, es cierto que hace un relato genérico de lo que ocurre, pero también hace un retrato muy personal de personajes o de personas muy características y personaliza, humaniza lo que pudo ocurrir en el golpe. Quizá también es interesante, o a mí me resulta muy interesante, el atrevimiento de poner tantos nombres y tantos apellidos. Yo, como pueden ver en mi forma de hablar, no soy gallego y no pertenezco ni a la sociedad de Ribadeo, ni a la de Pontevedra, ni a la de Santiago de Compostela, ni a la de Bueu, pero me asombra mucho y me parece incluso sano observar la cantidad de nombres y apellidos que aparecen en este libro, lo que provocará, desde luego, entiendo que o agitará por lo menos algunas memorias, la de los padres, la de los hijos y la de los nietos también, porque no solo quien cuenta, sino también quien ha sido contado por la historia. Todos tenemos una aproximación a la guerra civil o al golpe de Estado o a la República o a la represión, una aproximación emocional, es la que yo les estoy transmitiendo. Una intelectual también, que es a través de lo que lees o de lo que tratas de conocer, una reflexiva que viene quizá en función de la generación a la que pertenezcas, en la cercanía que tengas de los hechos y cómo te han venido contando los hechos. Y luego está esta aproximación, la histórica, que por eso digo que es imprescindible. Para quienes solo tenemos o solo hemos tenido el acercamiento de esa manera, la aproximación histórica es fundamental porque sitúa, data y luego esto queda, como tantas cosas. Luego, donde se va a recurrir para conocer qué ocurrió son estos hechos, estos libros, estos datos, y eso me parece muy importante. A mí hay dos cosas que me han atraído, me han resultado muy atractivas del libro. En primer lugar, el título. El título me parece acertadísimo, un pasado incómodo, absolutamente incómodo. Hay nombres, hay apellidos, como digo, hay reflexiones, hay hechos que no son para enorgullecer a nadie en ninguno de los sentidos, y por eso esa incomodidad de tener que revelar o retratar o contar lo que no nos gusta me parece acertadísimo. Yo creo que es una de las... hace atractivo el título. El libro se va a vender evidentemente por su contenido, pero el título es un título muy inteligente, porque el pasado es muy incómodo. Y la palabra verdugo también me parece absolutamente acertada en lo que es el libro. Ahora explicaré por qué entiendo que verdugo es lo acertado y no golpista, no represor, sino el término verdugo creo que es absolutamente intencionado, las dos palabras evidentemente. Lo que más me ha sorprendido o lo que más me ha aportado respecto de lo que yo conocía, o yo entiendo que un acercamiento no historiográfico conoce, es el darte cuenta o el casi sentir la sequedad del golpe, la auténtica mazazo en una sociedad que, bueno, con las convulsiones políticas que pudiera tener la República funcionaba de una manera normal,
dentro de este periodo convulsivo, pero normal, como funciona una sociedad, y la transformación en pocos días que supone para esa sociedad. Ese golpe, pero ese golpe es un golpe cruel, como muy bien afirma el libro y como muy bien se trata de reflejar el libro. Quiere decir que hay en la represión, en la guerra, hay matanzas, hay asesinatos, hay fusilamientos, hay paseos y hay ejecuciones sumarias. Es decir, hay muchas formas de matar y hay muchas formas de destrozar una sociedad, que es lo que le pasa a la sociedad española a partir de este golpe de Estado y a partir de la guerra civil. Y lo que llama la atención es esa claridad en la ejecución del golpe, que alejándose, y ahora me meto en un jardín del que no sé si seré capaz de salir, alejándose de los golpes del 19 o de la Sanjurjada, estos golpes no tan cruentos, sino casi de relevo de caballeros, con una especie de control político de lo que ocurría o no podía ocurrir, de repente nos encontramos con un golpe en el que la muerte es el factor principal de consecución del golpe, donde la eficacia del golpe radica precisamente en la brutalidad de la ejecución y cómo de una manera, yo no sé si tan absolutamente pensada y concertada, pero desde luego en todas partes, ocurre aquí, ocurre de donde yo vengo, ocurre en todas partes, sucede de la misma manera. Como bien figura en el libro, en el proceso de Azarola, era el más alto militar que había en Ferrol y era el comandante del Arsenal, había sido ministro de Marina y, sin embargo, a esta persona absolutamente honorable en todos los aspectos en una sociedad a la que pertenecían, las consecuencias de sus actos, que es ser fiel a la legalidad vigente, lo llevan a la muerte, lo llevan directamente a la ejecución. Esa reflexión, esa idea de que a él y a otros muchos, luego estadísticamente podemos decirlo, es decir, es brutal pensar cómo la vida de unas personas en poco tiempo cambia y hace cambiar de esta manera a toda la sociedad. Y yo no sé si los golpistas pensaban todo lo que iba a poder ocurrir posteriormente, pero el resultado es, en primer lugar, que no hay vuelta atrás. No hay vuelta atrás. La brutalidad con la que está planteado el golpe de Estado significa que es imposible, a partir de la ejecución, exterminio de las figuras sociales y políticas de cada uno de los lugares de España, la ejecución de los alcaldes, la ejecución del resto de los militares, eso supone una no vuelta atrás, eso supone la imposibilidad de reconciliación. O triunfa el golpe y cambia absolutamente el escenario sociopolítico, o no triunfa. Pero no hay ninguna posibilidad de entente. Esto es un ir a por todas. Y ese ir a por todas provoca, desde mi punto de vista, y yo creo que es un poco también lo que yo he sentido al leer el libro, el hecho de que aquí no hay medias tintas. La media tinta supone quizá entender por qué algunos ciudadanos o algunas personas sí se dan la vuelta o sí miran para otro lado. A veces por convicción, a veces por ideales, pero a veces también por supervivencia pura y dura, porque la brutalidad, la represión, el uso autoritario del derecho provoca que la población tenga que defenderse y se defiende sobreviviendo. Por eso me gusta el título de Verdugos, porque distingue, no culpabiliza a la sociedad o a la sociedad que pudo tolerar, que pudo mirar para otro lado, que pudo, son nuestros padres, son nuestros abuelos, ¿no? Pero sí culpabiliza a quienes ejecutan. Me cuesta mucho pensar que este plan se puede diseñar, que esta barbaridad se puede diseñar, pero de hecho funcionó, y funcionó francamente bien, pero me cuesta pensarlo que se hizo de esa manera. Para mí también es muy relevante y me llamó mucho la atención el juicio, el Consejo de Guerra, el relato del juicio de Azarola. En primer lugar, porque un poco lo que había dicho antes Ramón Villares, la búsqueda de la legalidad, no hablo de legitimidad, que es un concepto más abstracto y menos muy en boga en estos tiempos y quizá muy difuso, ¿no? Cada uno podemos tener esta idea de la legitimidad o qué nos la otorga. Pues yo creo que en una sociedad democrática lo tenemos todos muy claro dónde está. Pero aparte de eso, si no hablo de legalidad y cómo efectivamente estos procedimientos se datan, se hace un acta, hay acusadores, hay defensas, hay fiscales, hay verdugos. ¿Por qué? Yo creo que porque precisamente el golpe o el golpista ocupa una legalidad que no le corresponde y la ocupa a sabiendas de que no le corresponde. Me ha gustado mucho del libro las dudas que presentan en lo que es la escala de mando cuando un inferior tiene que arrestar a un superior, cuando quién es quien tiene que arrestar
a Zarola. ¿Cómo se plantea en una cadena de mando militar que eso sea o no sea una sublevación? ¿Quién es el sublevado y quién no es el sublevado? ¿Cómo un consejo de guerra se plantea en esas cuestiones? Entonces se monta toda una arquitectura jurídica, toda una arquitectura legal en la que la ley no vale nada. La ley no es el fin más que para conseguir el exterminio, la muerte, la ejecución y un fin último que es la ocupación del poder a toda costa para imponer unos determinados criterios, el autoritarismo. Ese es el fin de todo esto. Pero la ley se usa y los juicios se usan para eso. Por eso cuando uno lee un libro como este se da cuenta de la maravilla primero de la sociedad en la que vivimos, una sociedad democrática afortunadamente, y desde mi punto de vista, desde el punto de vista puramente profesional, por qué un juicio tiene que ser público, transparente, por qué tiene que ser sometido al control social, porque aunque a veces nos aterre ver en los medios de comunicación o en las tertulias o en programas de espectáculo determinadas cuestiones que tengan que ver con la justicia, pero lo bueno que es que todo sea transparente, que todos podamos opinar, juzgar y ver, porque eso nos da un control de la justicia en primer lugar y tiene valor, tiene realidad esa justicia. La que no tiene es esta, la que solo está en los papeles y se hace en los despachos. Esta legalidad inventada, de la que podríamos hablar incluso mucho en la actualidad y bueno, daría mucho juego, es una de las cuestiones quizá más relevantes para mí. También la participación de las personas en estos procesos, los testigos, como digo, los actores procesales. Si hay una cosa que quiero decir del libro, y me gustará después hablarlo mucho con Lourenço, con la primera parte del libro, me refiero a la primera parte, las otras tres partes me han parecido fantásticas, yo creo también muy ilustrativas. Esa idea de la microhistoria y de la historia local tiene una vocación universal, siempre eso lo proyectas a lo que conoces, a lo que has vivido, a la cantidad de sitios en los que eso no es más que un reflejo de lo que ha ocurrido en otras partes. La crítica, entre comillas, o la reflexión sobre la fuente que pueden ser los procesos penales, los procesos criminales y más los consejos de guerra, veo que los historiadores con mucha fidelidad recogen los testimonios a través de las actas del juicio. Aquí hay alguien en la sala que me va a entender perfectamente, pero las actas del juicio se recogen también con una intención concreta. Lo que quiere decir que a lo mejor lo que Azarola dice, o dicen que dice Azarola, no es exactamente lo que dice, y lo que calla tampoco es lo que calla ni lo que dice, ¿no? Poniéndolo en ese contexto, digo que a mí me encantaría leer las actas del juicio, porque también te harías, o se hace una memoria, una impresión de lo que ha ocurrido ahí, de lo que seguramente también no haya ocurrido, como las propias actas, el propio devenir del juicio no son más que el reflejo, la justificación del fin último, que no era otro, no cabe ninguna duda, que matar o que matar a una persona. Bueno, no quiero quitar protagonismo a quien lo tienen, que son los autores del libro, que como digo, para mí es un disfrute, tiene ese punto científico por un lado y por el otro lado didáctico, fácil de leer, poético, evocador en muchos sentidos y desde luego lo que hace o que lo que nos hace es, a mí por lo menos, reflexionar mucho sobre bueno, algunos aspectos que quizá no había tenido. Y quiero finalizar diciendo también el acierto que tienen la edición del libro, supongo que se debe a los editores, el haber puesto las fotos al final. El tema de las fotos, cuando has humanizado los personajes y te das cuenta que en las fotos del final figuran los verdugos y las víctimas, los ejecutantes y los ejecutados en el mismo lugar, en la misma foto, ante la misma sociedad, mostrándose como lo que eran los dirigentes sociales de un país, sonriendo, inaugurando o mostrándose tal cual era, te da una idea de la brutalidad que significa esto. Cómo esa foto, 2 años después, significa que tienes que borrar a unas cuantas personas que ha habido allí y piensas, ¿no? ¿Qué hablarían? ¿Qué dirían? ¿Cómo se comportarían? Y la última reflexión, y ya con esto termino, quizá también un poco deformada por el trabajo, que es, bueno, nosotros tenemos la tendencia a no ver los crímenes o los delitos de una manera general, sino al revés, nos acercamos al hecho mucho y también humanizamos mucho, porque tenemos siempre delante al acusado, tenemos siempre delante a los testigos o a las víctimas. Luego nuestra visión del proceso, de los hechos que ocurren, es un poco diferente a esa visión global, aséptica, ¿no? Es algo que tocas con las manos, la inmediación provoca todo eso. Y sí que provoca la reflexión, ¿no? de cómo sería posible que los compañeros
de cada una de las personas, la viva sociedad civil que ha convivido con un alcalde, con un maestro, con un notario, se enfrentara a sus propios compañeros, que seguro que los hijos eran amigos, han ido a las mismas escuelas, han hecho exactamente lo mismo, y eso provocara, o el resultado final fuera la muerte y darle la vuelta a toda una sociedad. Y nos ponemos en las capas altas de la sociedad o socialmente privilegiadas, pero podemos ir a cualquier estrato de cualquier estrato social y nos veremos que el fenómeno seguramente sea el mismo de otra manera. Si no, nos explican de otra forma el triunfo de golpe en aquellos lugares donde no había una fuerza constituida, en aquellos lugares donde no había ni guardia civil ni había ejército, sino la propia sociedad bien pensante, los grupos de falangistas, los grupos armados organizados daban paseos y también consiguieron con la misma eficacia y con la misma técnica que este golpe triunfara. Y nada más que daros las gracias por la oportunidad que me habéis dado de poder hablar. Muchas gracias. Ben, pois ten agora a palabra unha das autoras do libro, Aldara Cidrás Fuentes, que está co seu doutoramento e é tamén membro do grupo Instagram. Moi ben, pois moitas grazas, Francisco, moitas grazas á xente do Ateneo pola oportunidade de estar hoxe aquí e tamén a todo o público, en particular as amigas e amigos que nos están arroupando neste acto. Vou ser moi breve, eu estou aquí basicamente en representación das demais autoras e autores cuxas investigacións conforman a totalidade do libro, ademais de Lourenzo e de Antonio e máis eu, que serían Rafael García, Conchi López, Xavier Buxeiro, Judith Carbajo e Iria Morgade. Quero mencionaros todos os seus nomes porque me parece importante principalmente por dous motivos. O primeiro, para salientar que a metade dos capítulos da obra están escritos por mulleres. Parece mentira que iso tiña que ser algo a resaltar, non? Tanto no 2017, que foi cando comezamos coa redacción do libro, como o ano pasado, cando saiu ás librarías, pero a realidade é a que é, sobre todo cando nos afastamos dos estudos de xénero, entón isto creo que supón que, por suposto, non foi intencionado, supón un sopro de aire fresco. E tamén creo que é un sopro de aire fresco que a mirande parte dos nomes dos autores non vos sonen, porque como salentaba o profesor Villares, moitos de nós, a media é moi baixa, eu son a máis nova, para moitos de nós esta é a nosa primeira publicación, especialmente cunha editora do renome de Galaxia. Estas novas, que sexamos novos nomes, ten varias ventaxas. Primeiro, creo que un pouco a falta de prexuizos dos clichés de formación profesional para enfrontarnos algunhas das polémicas que poden vir despois da lectura deste libro. Por exemplo, a decisión de publicar os nomes, etc. Faltanos eses prexuizos, quizáis esa inexperiencia para atrevernos e tratar estes temas con total naturalidade. Hai unha carga xeracional que creo que é moi importante a hora de tratar estes temas. Xa non somos simplemente os fillos, non somos os netos. Moitas veces somos os bisnetos dos protagonistas dos que estamos falando neste libro. E, por suposto, dar as grazas aos editores, a Lourenzo e a Antonio, que tamén son os seus directores de tese, por apostar por estas novas voces, estas novas visións de facer historia que herdamos deles e que creo que teñen aínda un gran recorrido que camiñar. Por outra banda, quería comentar, así como normalmente as obras colaborativas ás veces están feitas de xeito bastante individual, non os seus capítulos acaban sendo unha especie de conglomerado neste caso o proceso foi moi distinto, hubo unha gran simbiose dende o primeiro momento, unha gran relación de reciprocidade, de colaboración entre todos nós, tanto no proceso da primeira redacción do borrador, como despois na reformulación dos mesmos. Era un total diálogo de lectura dos demais capítulos, de dar ideas, consellos, un brainstorming, como se lle chama agora, e que, de feito, acabou dando frutos que levamos máis alá deste libro. Presentamos hai uns meses unha comunicación, un congreso, sobre ese tema dos salvados integrados que xurdía antes na mesa. Entón, repito, é algo, un libro iniciático, pero que vai dar moito que falar, particularmente nas nosas carreiras investigadoras.
xerado, o sea, en relación con todo isto, o que se ve cunha lectura completa do libro, eu penso que hai uns elementos comuns que son moi claros e que poderíamos resumir coa máxima de que estamos intentando redescubrir un pasado que aparentemente é coñecido, que é o da Guerra Civil, pero cun novo ollar e cunhas novas preguntas coas que nos presentamos ás fontes. Nos, o foco de investigación, queríamoslo cambiar ao falar da Guerra Civil. Xa non era simplemente as víctimas, queríamos coñecer outro lado da moeda. Para que haxa víctimas, ten que haber verdugos, ten que haber victimarios, ten que haber un entramado de poderes e de relacións sociais que permitan unhas actitudes dunha poboación que acepta e colabora moitas veces nesas matanzas, en ese clima de violencia que rompe a sociedade tal e como se estaba entendendo ata ese momento. De feito, como xa foi mencionado varias veces na mesa, a principal fonte de estudo foron as causas militares e os consellos de guerra que se atopan nos arquivos militar e naval de Ferrol, e que, se ben non son inéditas, creo que sí que é a forma na que nos achegamos a elas, non as preguntas que lle facemos a estas fontes. E o que descubrimos nestes meses, anos tamén, é que son fontes que aínda nos teñen moito por dicir, o que temos que afinar esas preguntas para saber que queremos sacar delas. Pero non son as únicas fontes. Mencionábase aquí a memoria oral, que ten bastante peso, sobre todo en algúns capítulos, pero tamén temos documentación de Falanxe, tanto a nivel estatal como provincial, local, tamén moitas fontes hemerográficas. Entón, para min, a nivel persoal, creo que a verdadeira riqueza do libro, aínda que, por suposto, se pode ler, os capítulos son universos individuais, son diferentes casos de estudo, pero para min a verdadeira riqueza do libro reside cando lees de forma completa e ves todas as diferenzas que se atopan entre un capítulo e outro, as diferenzas sobre o que lle interesa realmente a cada investigador ou investigadora, as dificultades que se atopa neste proceso de investigación, os diferentes estadios nos que se atopa estas investigacións. Hai xente que leva máis anos coa tese, eu acaba de comezar no momento no que saiu a obra. Creo que o que dan mostra, en xeral, e xa para rematar, é que se ven unhas investigacións están máis avanzadas que outras, todas elas dan mostra da viabilidade da metodoloxía empregada á hora de obter resultados. Nada máis, espero que se xa o lichedes que vos resultar interesante o libro e que, senón, pois que o fagades pronto. Moitísimas grazas. Ben, agora xa o tempo para os editores do libro. Falará en primeiro lugar Antonio Míguez Macho. Moi ben, pois moitísimas gracias. Eu, como non falo tan ben como os meus predecesores, trouxen preparado algo. Ademais, tive un accionar este domingo do meu fillo pequeno que se puxo enfermo e hoxe a miña filla pequena decidiu facer o mesmo, e iso ten máis forza que un golpe de estado cando un prepara un tipo de circunstancias como estas, non? O primeiro que teño... Si, é un sabotaxe, exactamente. Eu teño que expresar en primeiro lugar un agradecemento grande, un agradecementos que comparten esta mesa con nós, tamén a amabilidade do Ateneo por acollernos aquí para facer esta presentación. Agradecemento o que son a editorial por confiar neste proxecto e apoiarnos para que poida sair adiante. Por suposto, agradecemento tamén aos presentadores, que eu creo que podemos estar máis que satisfeitos porque pensamos, tiñamos certas garantías, de que ian ser uns presentadores excelentes, e a verdade é que superaron con moito o que podíamos esperar pola lectura que eu creo que fixeron do que foi a obra. Por suposto, tamén agradecemento a Aldara e o resto dos autores e autoras, porque foi un placer traballar con todos eles para sacar esta publicación. Unha publicación que, ademais, teño que dicir tamén que me sinto moi satisfeito ver tantas caras amigas aquí entre o público e tamén, sobre todo, caras de potenciais lectores e lectoras,
porque esta realmente é unha obra que está escrita coa vocación de ser lida, de vece por ter público e de vece porque poida ser coñecida, non? E iso creo que sucede sempre que un se sinte pois orgulloso do seu traballo, non? E neste caso está mal dicilo porque somos parte dos que o fixemos, pero é que é así, nos sentimos moi orgullosos do traballo que fixemos. Orgullosos por distintos motivos, non? Primeiro porque sentímonos moi orgullosos de que sexa un traballo de historia. Que quero dicir con un traballo de historia? Pois que é un traballo de historia sen ningún tipo de complexos. As historiadoras, os historiadores pasamos moito tempo escondendo un pouco a nosa función como historiadores, non? Bueno, pois, se credes a palabra, travestíndonos noutras cousas para chegar a determinados públicos e deixando tamén espacios de coñecemento a outros sectores sociais e profesionais. Bueno, pois eu creo que fai falta historia e, bueno, as historiadoras, os historiadores temos o deber, se se pode dicir así, o deber de facela, e para iso nos intentamos que este libro fose, ante todo, un libro de historia, que non quere dicir que sexa un libro soamente para historiadores, que son conceptos distintos, non? A verdade é que no caso en concreto do pasado 36, ese tempo no que ás veces nos escondemos os historiadores nos nosos mundos e os nosos congresos, deixando unha especie de fame de historia dese pasado que chamamos aquí incómodo, pois deixou, como digo, en mans dos relatos e dos mitos da memoria o que foi todo ese pasado. Esas historias de mouros, non? Das que lle gusta moito falar a ti. Bueno, pois esta historia que nos escribimos aquí, fixadevos que non vai ser nada original, é unha historia que se nutre de dúas dimensións fundamentais. Nútrese de tempo e nútrese de persoas. De alguma maneira, isto que quere dicir? Que quere explicar o como, o quen, o que, incluso antes do porqué. Di un historiador, un dos mellores historiadores británicos destes tempos, Christopher Clark, autor dunha obra, convertida xa nun pequeno clásico, ainda que moi recente, non? Que leva un título suxerente, Sonámbulos, sobre como Europa foi a guerra en 1914, fala das orixes do que foi a Gran Guerra, a Primeira Guerra Mundial, di el mesmo, non? Do seu traballo. O meu traballo intenta explicar os mecanismos, os quen, o que, o como daquel proceso que levou a Europa a convertirse nun continente en guerra. Pero non quero atender tanto os porqués, e vou dicir porqué, di na introducción, porque quero evitar esas grandes disquisicións que caen case sempre en explicacións trascendentes que nos levan a razóns máis ou menos escritas no intemporal que levan a unha sociedade ou a un conxunto de sociedades a estoupar nunha guerra. Algo que é moi coñecido para nós no caso español o respecto do noso pasado do 36, non? E el di, prefiro seguir a trayectoria das persoas en aquel contexto e explicar como Europa se converteu en semanas nun continente en guerra. Fala de quen foi quen, que fixo cada quen, os mecanismos, como sucederon as cousas, que foi antes de que e que foi despois de. Bueno, fai de alguma maneira súa aquela máxima que conta, e supoño que seguirá contando, Paul Preston a quen quere escoitalo, de que a historia, despois de todo, pois non é máis que un cotilleo con notas a pé de páxina. Bueno, sen tanto renome, meu pai, que era historiador como a min, tamén dicía que un historiador ten que ler de todo, ten que saber de todo, e isto era unha excusa habilidosa para xustificar o que ocasionais lecturas de cuestións pouco académicas como podía ser o Ola, non? Bueno, este quen é quen, e que fixo cada quen, pois eu creo que vai levar os lectores deste Golpistas e Verdugos do 36 a que descubran, case por sorpresa, porque tamén nos sorprendeu a nós, por primeira vez e dun xeito inédito, e o presento así con esta expresión casi cinematográfica, un relato coral sobre os grandes protagonistas de 1936. Sorprendidos nós porque descubrimos a voz en primeira persoa, como se sinalou aquí, daqueles que, paradóxicamente, menos atención teñen merecido na historia do noso pasado incómodo. E isto casi parece un artificio cervantino, aquí que teño a un colega, Fernando, ilustre filólogo, a un modo de Cide Gamete, que descubre bellas historias moriscas. Pero é certo, un pode pensar que este é un libro sobre verdugos. E certamente é o que quixemos facer os autores, e as autoras, non? Quixemos facer un libro sobre verdugos.
Pero despois, porque os libros teñen vida propia, como sabe todo que se acerca a eles, que ten escrito algún, a realidade é que agora non estou tan seguro de que sexa un libro sobre verdugos. Agora, realmente, se me preguntaran sobre quen é o libro, é un libro sobre algo un pouco distinto. É un libro sobre golpistas. Isto é un pouco complicado de explicar, porque aquí temos como moitas subsuncións de relatos en memoria, memoria en historia, historia en mito, e resultou que un determinado artificio deso que se falou aquí tamén, da memoria histórica, subsumiu os dous grandes relatos que tiñamos arredor do 36. O relato do que era o franquismo e do antifranquismo, que subsumía todo da seguinte maneira: dereitistas en franquistas, frente esquerdas en antifranquistas. Os primeiros, os dereitistas, se subsumiron en verdugos e os verdugos en golpistas. Os segundos, os antifranquistas, se subsumiron en víctimas e, a súa vez, en aqueles que defendían a República, e a isto todo sin solución de continuidade posible. Bueno, isto que nos enfrontamos neste libro non é xa discutir estas subsuncións, senón trituralas. E isto, de alguma maneira, e permítaseme tamén a homenaxe a Lolo Rico, que tantas alegrías deu a xente como a min cando éramos meniños as mañás do sábado, representaba que desenseñar a desaprender como se deshacen las cosas, como nos decían os electroduendes, non? Golpistas e verdugos, que non verdugos e golpistas. Intenta situar a cada quen no seu lugar e no seu momento. Golpistas, como tamén se dixo aquí con moito acerto, que dan un golpe. É dicir, é unha acción decidida, na que conspiran e actúan pola forza para impoñer a súa vontade. Como? Pois con pistolas enriba da mesa, con ameazas, con disparos, con empurróns, con enganos, con violencia. Golpistas que dan un golpe de Estado non virtual, nin aparente, destes que se falan agora, non, dan un golpe de Estado, un golpe contra o Estado. Un golpe, e isto non sei se se vai entender ben, contra España, contra as súas institucións, contra as autoridades, contra a legalidade. Non dan un golpe contra a democracia, contra a República ou contra Zaña e Casares Quiroga. Dan un golpe contra o Estado español, contra España, contra os seus símbolos, contra a súa Constitución, non contra a bandeira republicana, contra a bandeira de España. A bandeira republicana non era a bandeira republicana, era a bandeira de España. Os golpistas do 36, estes desapareceron da historia. E aquí fixeron un exercizo de transformismo. Primeira transformación, transformáronse en verdugos. E isto fixeron moi cedo. Tan cedo como que nas vísperas do 25 de xullo, ás 6:30 horas da mañá, no campo da Rata, na Coruña, fusilaron, acribillaron a disparos o gobernador civil da provincia da Coruña e os dous principales responsables das forzas e corpos de seguridade do Estado na cidade. E ese mesmo día abriron un proceso xudicial contra Zarola, do que se falou aquí, principal autoridade militar da rexión, xunto con Salcedo Molinuevo e Caridad Pita. A continuación, van escribir nas páxinas dos procesos militares subseguintes o que un deles, Serrano Suñer, moitos anos despois e arrepentido, chamou xustiza ao revés. Pero moito antes del, e aquí vamos facer un exercicio de exaltación de Monforte de Lemos, Francisco Javier Elola Díaz Varela, que era monfortino, magistrado do Supremo en 1936 e asasinado en 1939 polos vencedores da guerra, con esta mesma argumentación que aparece nos procesos militares deste libro, porque aí foi onde se creou esa argumentación, dicía, cando se intentaba defender de que o acusaran a él, magistrado do Supremo, no ano 36, de ser un rebelde, de ser partícipe dunha rebelión militar. Ele dicía, no se concibe, pues, una rebelión del Estado organizado contra una minoría que, por las razones sociales y políticas que la asistiesen para combatir el poder legal y formal, se había levantado en armas contra aquel. Real y jurídicamente la rebeldía estaba en el campo de los que se levantaron contra el Estado y no se consolidó como tal poder. Mais claro, imposible, non? Eses golpistas do 36, como uns profetas da posverdade, cando non existía aínda o concepto, escribiron nas páxinas dos procesos xudiciais que manexamos e que nos serviron para facer o seu relato unha nova historia do que pasara. Xa han pasado.
do que estaba sucedendo e do que ia vir. Construíron un entramado ideolóxico das prácticas xenocidas que, lonxe das frontes de guerra, dirixiron de arriba a baixo e logo de abaixo a arriba contra un inimigo que construíron ad hoc, a anti-España. Eles que se chamaron nacionalistas incluso antes que nacionais, como nos ten amosado Ismael Saz. Detallaron o que fixeron nos centos de miles de páxinas de procesos judiciais, como fixeron o que fixeron e como fixemos nos o que fixemos. Estes construtos xurídicos, que non son democráticos ni garantistas, porque non sempre é o mesmo, non? Pero si xurídicos, permítenos entender agora quen foron os verdugos do 36 e quen non foron. E esta é unha das claves do libro, que a decisión individual seguía sendo importante aínda no contexto máis adverso. Porque nas mesmas follas aparecen un oficial que se asegura coa súa declaración de que o superior vai ser asasinado, creando a tal efecto un relato de culpabilidade dolosa. Nesas mesmas páxinas aparece un cabo de guarda que nega todo fundamento á acusación. Decisións opostas, distintos destinos, pero non estaban escritos en ningunha parte. E demostra que non todos foron golpistas en 1936, que non todos foron verdugos nese pasado incómodo, e que o triunfo dos golpistas baseouse, dende o primeiro momento, en negar o que fixeron, e en convertir a súa negación en un relato hexemónico sobre o pasado vivido. Acabo xa. Eu quero invitar, creo que compartimos esta invitación, a ler o noso traballo e a sorprenderse como nos o fixemos. Ter un retrato colectivo deses golpistas e das súas accións devolve tamén unha parte da súa vida aos que viviron aquel pasado. Hai toda unha xeración que nos está deixando, se non o fixo xa, que foron nenos naquel 36, viviron a metade das súas vidas na dictadura, foilles mellor a uns que a outros. Todos comparten unha experiencia común, como foi a experiencia dos europeos en 1914. Viron acabar un mundo, comezar outro, neste caso, cando aínda eran moi nenos. A memoria e a historia rouboulles un instante, un intre das súas vidas que quedará nun sinsentido, nun relato tráxico, interesadamente construído e alimentado a todos os nosos días, de dúas Españas enfrontadas, sen suxeitos, sen responsabilidades, sen axencia. Volver a poñer na escena os golpistas, creemos que permite ver o cadro completo e entender non só o que pasou, sino tamén o que está pasando. E nada máis, moitas gracias. Moi ben, pois xa para rematar este acto ten agora a palabra Lorenzo Fernández Prieto, outro dos editores deste libro e catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela. Pois moitas grazas. Bueno, non vou repetir as grazas porque xa foron dadas, pero sí decir que estamos encantados do apoio do Ateneo e estamos, desde logo, contentos do resultado polo de agora, porque deixaremos tempo e eu intentarei que así sexa para que haxa preguntas, comentarios ou o que sexa, porque nos interesa a reacción e a lectura, como nos interesaron estas duas lecturas que acabamos de explicar, non? Este non é outro libro sobre a Guerra Civil, nin é outra novela sobre a Guerra Civil, nin é outra película sobre a Guerra Civil, pero cando alguén di eso, que é unha frase moi repetida, eu sempre pregunto o mesmo: e por que non quere outro libro sobre a Guerra Civil? Por que non quere outra película sobre a Guerra Civil? E por que non quere outra novela sobre a Guerra Civil? Efectivamente, hai quen quere e hai quen non quere. Hai quen quere saber e quen non quere saber, porque o noso é un pasado incómodo. E non é unha expresión nosa, sino unha expresión do historiador italiano que o aplica a Italia no momento en que se dan conta que teñen ese pasado incómodo. Hasta eso copiamos neste libro. Porque o que facemos é copiar, é facer o que fixeron prácticamente todos os historiadores europeos desde hai moito tempo, pero aquí non. E o que vistes nas películas de Hollywood, e os que vistes nas novelas sobre Alemania, e o que facemos é reintegrar o que aquí ocurriu no 36 ao que quixemos non situar no seu contexto dende o 36, ou dende o 40, ou dende o 75. Que hai que saber? Que hai que saber que non soupéramos? Pois casi todo. E aquí o que facemos, efectivamente, nun work in progress, é empezar a avanzar por un camiño que realmente acabamos de empezar a avanzar. Porque prácticamente todo o que está en relación con este libro é novo, non?
e, bueno, hagas os traballos que xa foi facendo Míguez, os traballos que están en progreso, e un traballo dun colega noso de Navarra que se chama Fernando Miquel Arena, pois casi non hai nada que non fale de víctimas ou non sexa memoria. Traballos de historia que enfrenten a pregunta de por que naquela sociedade un veciño matou a outro, xa levado ao antropolóxico, eso non está feito. Queremos que sí, porque se hoxe preguntamos por que a xente foi fusilada ou paseada, por que os mataron, por que as víctimas foron víctimas, todos, e podedes facer a prova, non a vamos a facer, todos temos 2, 3, 4, 5 ou 6 respostas. Temos moitas explicacións, pero en realidade non sabemos por qué. Nós, desde logo, ainda non o sabemos, ¿no? Pero sabemos que hai moitas explicacións. Este é un libro novo, efectivamente, e quere ser novo. É novo pola xente que participa, é novo polo enfoque, pola maioría dos autores e das autoras, polo uso das fontes, polas preguntas e tamén polas respostas. E por eso tamén vos pedimos que vos atrevades a entrar nel, ¿no? Cando decimos que non sabemos nada e que casi todo o que sabemos é falso, pois isto hai que demostralo, e efectivamente para eso facemos o libro. A historia non é o pasado. O pasado é unha cousa, a memoria é outra e a historia é outra cousa distinta. A historia, mal que ven, é un enfoque, é un método, é unha indagación, é un coñecemento, unha aplicación, é unha interpretación que se fai desde o presente, porque inevitablemente faise desde o presente, non? Facémola desde agora, non desde onte nin desde antonte, e tampouco a facemos desde o futuro, e no futuro outros farán unha historia á altura do seu futuro, non? Ou do seu presente, mellor dito. Eu creo que a primeira conclusión do que levamos traballando desde hai tempo é que para poder preguntarnos polos verdugos temos que situarnos por fora dun paradigma que foi un paradigma que aínda nos domina, que é o paradigma da reconciliación. E o paradigma da reconciliación é unha política, unha proposta, e é o que nos funda hai 40 anos e até hoxe. E se hai reconciliación, non se pode facer a pregunta dos verdugos. E agora entenderedes por qué. Por suposto, non somos nós, que somos historiadores, os que lle negamos legitimidade á transición, o que queremos explicala, nin nos gustaría que fora de outra forma, incluso ainda que vivíramos de moi novos. O que necesitamos é explicar por que se produciu como se produciu. E, polo tanto, a reconciliación foi un instrumento fundamental para que hoxe estemos aquí. Pero pasaron 40 anos e hoxe estamos aquí. E, efectivamente, hai netos, bisnetos e novas preguntas que estamos obrigados a facernos desde a nosa profesión e desde o noso presente, non? Pero que, ademais, en fin, o relato que hoxe temos, o relato que permite construir a reconciliación, é o relato dos golpistas. Nós non temos o relato dos antifranquistas, porque os antifranquistas non tiñan poder para construílo. E, aínda que pasaron 40 anos, como xa nos dixo Walter Benjamin, non é imposible, e ele escribía no ano 39, que os verdugos sobrevivan ás víctimas, falen polas víctimas e expliquen ás víctimas, non? E iso é algo que, en fin, na focalización que hai últimamente, excesiva, eu tamén o vexo así, na memoria e nas víctimas, ten que ver justamente non co pasado incómodo español, sino co pasado incómodo europeo e mundial, porque xa empezamos coa cuestión do colonialismo, etc. Empezamos hai moito tempo, aquí ainda non o cheiramos, pero xa empezou hai moito tempo. Por que digo que temos que liberarnos dese discurso construído na dictadura e co control da dictadura? Pois porque senón non poderíamos facernos esta pregunta, que efectivamente é unha pregunta incómoda para un pasado incómodo. E vou vos explicar por qué, cunha referencia que fixen preparando as aulas que estou preparando con a miña compañeira Aurora Arteaga e lendo un texto sobre os libros que falan da Guerra Civil. E ali atópome algo que, en fin, que eu repasei moitas veces, pero non desde o punto de vista editorial. E é aquela colección que todos coñecestes, os que tedes máis de 30 anos, que se chamou Horas de España, e aquela outra colección que se chamou Espejo de España, no? Que editou pois, algo así como 122 títulos. E Espejo de España é, digamos, o que nos explica ese pasado. É esa colección de Ariel, que fixo un editorial de un vencedor falanxista que se chamaba Lara, e con un editor republicano, catalán e de esquerdas, que se chamaba Rafael Borrás. Un era o editor da colección e outro era o dono da editorial. E os dous entenderon e foron capaces de, nos tempos da reconciliación, querer facer esa colección que explicaba todo. E que explicaba esa colección? Pois explicaba a memoria
a xustificación política e o presente, pero o presente de 1975. E o primeiro premio Espejo de España é de febreiro do ano 75, e quedadevos coa data, febreiro do ano 75, é dicir, non morrera Franco. Naquel momento a censura se preocupaba por si na portada aparecía a bandeira republicana enteira ou a cachos ou unha foto, esa era a preocupación. Pero en realidade, como sempre ocurre, igual que coas actas, o problema non é o que poñen as actas, senón porque as actas poñen o que poñen e que un pode ler debaixo das actas. Porque calquera que fixe unha acta sabe que unha acta é un acordo do que pasou e que o lío non se pon, non? E que o que quere se poñer a donde vas e que é a conclusión. Bueno, pois este primeiro premio Espejo de España desta editorial Planeta e nesta colección Espejo de España tiña un xurado que estaba conformado por José María de Leilza, Manuel Fraga, Ramón Serrano Súñer, Torcuato Luca de Tena e Manuel Aznar o Abó, que antes fora director do Sol e logo biógrafo de Franco e que morreu moi pouco tempo despois, uns días despois. E sabedes a que libro lle dan o primeiro premio? Pois o primeiro premio daquela colección se lle dá a un libro, estes 5 membros do xurado, que se titula, un libro de José Luis Vila San Juan, que se titula García Lorca asesinado, toda la verdad. Quen vira hoxe o telediario vería que aínda hoxe non sabemos onde está Lorca. Non sabemos onde está Lorca, nin exactamente que lle pasou. Hai películas, un montón de traballo de Gibson, pero a materialidade do seu cadáver non a temos. É como se afogara no mar, pero non afogou no mar. E sabedes cal é a portada? A portada dese libro é nada menos que algo que a todos nos sonou sempre. E xa, claro, é tan real que xa nos parece banal, non? É a acta de defunción con unha desas frases famosas da época, e neste caso é hemorraxia intensa. Os que traballaron en Nomes e Voces leeron este tipo de cousas. Bueno, por certo, foi o mesmo que lle puñeron na acta de defunción a Moncho Reboiras, no 75, unos meses despois desto, en agosto. É dicir, que quero dicir con isto? Que no anos 75 a historia, os historiadores, e os que íbamos a ser historiadores, que eu xa leía cousas da Guerra Civil daquela no BUP, non nos ocupábamos desto, non nos podíamos ocupar desto, porque aquilo era presente. Os verdugos, os que deron o golpe, os que fixeron a xusticia ao revés, o primeiro alcalde de Bilbao, estaban ali, estaban no xurado, eran os que estaban dicindo como iba a ser o futuro. Algo que, por outra parte, eu que traballo en cambio tecnolóxico e en agricultura, observei precisamente traballando sobre o Estado e sobre os comportamentos do Ministerio de Agricultura. Aí xa se ve eso. O empeño no final do franquismo en definir cal vai ser a memoria que quede de aquelo. E, bueno, pois, efectivamente, a memoria que estes 5 premiadores queren deixar é pois, que eles son capaces de premiar un libro que conta toda a verdade sobre o asesinato de García Lorca. Porque como non podían paralo, e xa eso xa sabían porque eran xente moi intelixente, pois, de alguna forma, o presentaban eles, non? Era a forma que tiñan de presentarse ao futuro. Un futuro que ainda non chegara, pero iba a chegar, porque, en fin, todo o mundo sabía que Franco iba a morrer, iba a tardar máis ou menos. De que nos ocupábamos os historiadores? Pois nos ocupábamos de outras cousas. En fin, o xoves e o venres estuvemos falando desto, nos ocupábamos de asuntos máis importantes, non menos importantes. Da transición do feudalismo ao capitalismo, da crise do antigo réximen, da crise da facenda, de historia agraria, de historia rural, de outra cousa da que tamén me ocupo eu, pero non desto. Desto se ocupaban, en fin, xornalistas, escritores e estos 5 de la fama que acabo de citar. E este libro quere remexer nestas cousas, claro. Non nas tumbas que xa están remexidas, quere remexer en este asunto. E a verdade é que eu creo que estamos conseguindo, porque tamén teño que decir que hoxe está aquí Mark Wouters, que é un colega, amigo e compañeiro holandés que hai 32 anos montou o primeiro ámbito de historia oral para estudiar isto e tuvo que vir de fora porque aquí casi ninguén traballaba nesta clave. E aproveito tamén para decir, e fago unha homenaxe a él tamén, que mañá non, pero a semana que ven abrimos un espacio de traballo con 2000 entrevistas que temos, que empezan na época en que Leis Aura e outros colegas empezan a traballar neso, e 2000 entrevistas que se poderán consultar, en fin, cos medios que temos, que son poucos,
no noso departamento e na Facultade de Historia, non? E que están nun portal, en fin, que en parte será público tamén. E el fixo xa, no ano 93, un libro que editoulle o seu editor naquel momento, que se non recordo mal foi Víctor Freixanes, sobre isto. Por certo, o propio Víctor, que traballou tamén sobre isto con un libro interesantísimo, que parecía ficción, e foi dado como ficción, e foi entendido como ficción, que era a Memoria do Fresco, non? Que foi un libro que se antecedeu a moitas outras cousas. Por certo, que en Galicia saliron moitas primeiras interpretacións de cousas que logo se fixeron fora, non? O libro de Víctor foi un deles, o libro de Marc foi outro, o libro de Suso de Toro foi outro, o de Home sin nome, os libros no ámbito da literatura tamén de Manolo Rivas tamén están aí, non? Pois, bueno, el colleu un avión cando o invitei o domingo, mandei un WhatsApp e no seguinte WhatsApp me dixo, pois ala vou. É dicir, hasta ese punto é importante o que hoxe estamos facendo. Pero que ademais outro día me escribiu a través de LinkedIn, que como estou nun montón de redes, un bisneto de Salcedo Molinuevo. Claro, que é criminólogo, por certo, e que me preguntaba si, en fin, que sabíamos do seu bisavó. Pero que ademais, cando estábamos facendo o libro, ocurriuseme chamar, atopei o apelido Jaureguízar, nunha filla de Azarola, entón chamei a Santi Jaureguízar e dixenlle, mira, e esta señora será parenta túa, tú tes algo que ver con este que fusilaron en Ferrol no 36? Pois non sei, pero pode que sí, e efectivamente. El non, pero súa nai ben sabía que aquela prima tan guapa que vivía en Vila García era a filla de Azarola, aínda que ninguén máis o sabía, porque a historia non se contaba. Bueno, pois remato, porque efectivamente vamos mal de tempo e daqui nos botan. Este é un libro novo, quere ser un libro novo, e en todo caso que vos aseguro que está cheo de sorpresas históricas, mesmo personais, que non son inventadas, nin son ficcionadas, nin son película, aínda, nin son novela. E iso xustamente era o que non tiñamos, porque a vez que no ano 75 empezan os libros de Espejo de España e hai un montón de publicacións de muitísima xente, só se publican 3 libros alrededor dese ano, o anterior e ese, que teñan que ver efectivamente con isto que nós estamos facendo aquí. Un, na colección Alfaguara, chamase La Era de Franco, a Guerra Civil e a Era de Franco, e faino, curiosamente, un historiador que se chama Ramón Tamames, porque non hai historiador que o escriba, porque aquelo non é historia para os historiadores, naquel momento non podía serlo. Non digo que non se ocuparan deso, é que non podía ser historia porque non estaba pechada, aquelo era presente. Outro libro, faino, un catedrático de economía tamén, e ademais diplomático, que sigue escribindo moito, que se chama Ángel Viñas, sobre a Alemania nazi do 18 de xulio. E só o terceiro libro o fai realmente un historiador, que se chama Xavier Tussell, e que escribe sobre as eleccións do 36, non? E que, por certo, se están escribindo algúns o contrario do que ele escribiu daquela, asombrosamente. Bueno, e convido vos a que fagades preguntas e, sobre todo, a que o leades, e moitas grazas a todos e a todas por asistir.